vos facer pensar e emocionar e de todo o noso Pito Nisi. Como está? Moi buenas a la xente maravillosa este público. Que tal, Nisi? Moi ben, moi contento. Atención, que vexo que hoxe traes a baralla grande. Mira, hoxe trae a baralla grande e personalizada con Oi, do bamboleo. bamboleo, Mira pa aquí. tarot do bamboleo. O tarot. Vou xa ir baraxando, Oi, porque oi, oi. claro, porque xa a semana pasada viste que non sei que ben non saleu o tío máis a min. Esta semana non nos vai tocar tan bo. Bueno, a ver que nos sale esta semana. Queredes saber o horóscopo para a semana? Eu estou con medo xa a ver que nos vai salir. Mira, baraxei ben baraxadillo, Xa está? Sí, Preparado? porque agora a xente, claro, porque esta sección ainda é moi nova, entón a xente ainda está pedando a coller. Atención, imos botar as energías negativas todas fora e hai que coller aire pola nariz e hai que botalo pola boca, pero hai no que facer con un ai. Hai que facer así, vou facer eu, e despois a de tres facémolo todos. Na casa Hai que temos, facer así, e facer... Entonces, xa verás, empezamos. casa tamén, Claro, Colla, na colla. casa tamén. Señora, deixa a taza de leite con sopas. Mira, mira que a muller come a taza de leite con sopas E na aquí casa. está no baño que volve Esa. Veña. Claro. Quitamos enerxías, a Vamos. E3, non? Sí, mira, Veña. a la de una, a la de dos y a la de tres. Muy bien. Qué guay, vamos. Non sei se limpamos ou non, pero Sí, queda un dun a gusto. queda moi a gusto, porque Quedamos botas ben. as cosas todas fora das malas. E cando estian na casa e haxen atención, facelo tamén, que este buenísimo. Aries. Mira, imos, espera, porque Ai. primeiro vou facer os meus preámbulos. Ai, por favor. Comezamos o Claro. horóscopo de Pito Teño Nisi. ansia viva. Mira, hola e benvidos ao horóscopo de Pito Nisi. Hoxe, a día sábado, os astros xiran do modo seguinte. A luna de Saturno métase dentro de Urano. E cuidado que cando se mete para salir costa traballo, non digo máis. Sin máis preámbulos, ahora sí comezamos. Oi, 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 que ben. Primeiro que ben, primeiro signo da semana. Por favor, Pito Nisi. Cal, Aries. Aries. Bueno, Aries. Quito xa. Por favor. Carta ni fu ni fa pos Aries. Bueno, un ni fu ni fa, porque hai ni fu ni fa, é maravilloso, e hai fochanca, pero... Atención, salí ni fu ni fa. Nin frío, nin calor. Vamos a ver, esta carta é unha carta, a carta da emperatriz. Vale. Isto quere decir xente e moita xente arredor túa. Vas ter moitas relacións con moita xente, vas ter unha semana de falar con moita xente, e de tomar moitos cafés, de estar a gusto, non te vas ver solo, que é moi importante, que hai moita xente, sobre todo, xente maior que está sola. Demasiada Pois solidariedade. que sepan, que os Aries van a ter unha semana de estar con xente, van a estar, ai, que semana máis a gusto, moito falei, e moitos contiños botoi. É un ni fu ni fa, pero unha semana moi tranquila. Moito Tranquila, fresca. tranquila. Ben, seguimos. Seguimos. Vamos Tauro, cos atento. Tauro, hai os Tauro. Tauros. Os Tauro, espera, vamos a ver que dai os Tauro. Bueno. Saleu o gordo, a mellor carta da baraxa pos Tauro. Arriba, arriba. Valeu. Cantos Tauros hai que levanten a man? Pensei que Varela era Tauro. Arrea, porque pois pa poucos que celebrou había. moitísimo. Aquel señor sol, aquela señora... Que poucos Tauro, están ali, están en extinción, chico. Pois foi, claro que a suerte sempre lle toca a poucos. Son de abril e maio. Sálelle a mellor carta da baraxa. Esta é a carta do mundo. O mundo é éxito total e absoluto. Gran final. Todo o que fagades esta semana sale por ben. Rabuñades cabeceiro, comedes patacas e non engordades. Sálelle todo bo, todo buenísimo. Que mellor. Todo. Que non saúde aínda hoxe nada. O meu Javier Varela, como estás? Javier. Moi ben. De que signo és ti, Javier? Escorpio. Ui, Escorpio. Escorpio. Pensei que era Tauro, porque celebrou No, tantísima no, carta. no, no. Xa chegaremos a Escorpio, tranquila. Ele é porque moito da pensarás. Gillón, é Gillón. Ainda falta, porque agora... Escoita! No. Sabes quen é Tauro? Ui, que me vai matar! A nosa María José de vestuario, Tauro! Un bico para toda a xente de vestuario, maquillaje, peluquería, todo Ai, eso. María Bueno, José, que te queremos moito, Eso. moito. Atención. Atención. a nosa. Porque toca o meu Xéminis, queridísimo Xemelgos. Xéminis. Os Xemelgos. Ai, Dios, este é a miña, pobre de quen. A ver que sale. É a miña. Ai, Dios, eu Veña. non vexo claro, Bueno, Que? bueno. Pochanca. No, pero é un ni fu ni fa que non leva a ningún lado.
Carta do Toleirán, o tolo, ai que ben me acerta. Vainos ben. Ai que ben me acerta. A ti, A mí. carta do loco é todo ilusións, tolear, vou pa aquí, vou pa lá, vou facer 40 cousas, ao non final, facemos ningunha. ajo de borralla, non sai nada. Pero mira que ben me acerta a min porque é a carta del viajero, é a carta de viaxar. O tolo é viaxa por un lado, viaxa por outro, e eu teño un pequeno viaxe. A min algo acertame xa de principio. Non digo, quietos! Que pasa? Quietos. Ai, que lle veo algo a cabeza. Porque eu hai unha persona que non sei que signo é, pero hai aquí unha chica, unha persona humana, que non vou decir os anos, unha muller que xoga ao fútbol. Onde está unha muller que xoga ao fútbol? Que se levante, por favor. Ah, mira, se hai ou non hai. a capitá! Xogas ao fútbol. A capitá da Comisión de Ves? Defensa da Saleta. Pois un aplauso a todas as mulleres que xogan ao fútbol. Claro que sí. Mira que guai. Que somos potencia en fútbol femenino. Qué bueno. Viva Lo o conozco. fútbol femenino, Vamos. as nosas campeonas absolutas. Sí, Veña. seguimos para adiante. Veña. Cáncer. Cáncer. Uy, os cáncer, Dios mío. Que pasou? ¡Fochanca pos cáncer! ¡Fochanca! Era visto. Ai, as fochancas, Tania. Tiña que pasar. Carta do colgado. A ver, é unha fochanca moi levadeira, pero é unha semana parada de aburrimiento pos cáncer, non van facer nada, van con non mordade as uñas pintadas, aunque sea para non mordelas. Bueno, e non facer como unha veciña miña que lle mando un saludo, non vou dicir o nombre, As uñas hai que limpialas, non pintalas para taparlle a costra, Vale, non dijo nombre. Bueno, semana ni fu ni fa, sale un ni fu ni fa, pero non é malo tampouco, pero Suave, aburrimiento total, ai que fajo, poñen a televisión e non sale nada bonito, todo, solo bamboleo sábados. Bueno, tira para diante. Leo. El lugar, vamos con Leo, por Leo. Por Leo suele salir ben, Son un signo potente, Sí, non? o meu amigo Juanra da Radio Calleja llevando un bico. Juanra e Leo, porque lle sale os Leo. Ai, Dios mío, non puede ser. Que pasou? Horrible. Volvemos pa Fochanca. Unha das peores. ¡Fochanca a morte! Ai, Dios mío, quen é Leo que levanta a man aquí? Dádela levantado. Porque sale, mira que carta, a morte, A morte é horrible. Bueno, a ver, non é... Pero non é morte de morte. Non é morte física. Mira, eu sempre dixo, non é morte física, é morte de concepto. Se me diu a señora pola calle. E se non é morte física, é morte de confetti, non de confetti. E non, si de confetti. Mira, a ver, a carta da morte, home, pode morrer a gente, se está moi vello, hai que deixar sitio. Pero bueno, eso non é... Ai, Dios mío. Bueno, é morte de conceptos. Pois igual pode ser o ruptura dunha parexa, que xa, nis isto xa non dá máis, é unha boa semana para decir, sácateme de diante, hasta aquí llegamos, e punto. E quedar como amigos. A ver, é unha carta de ruptura de cousas. Pode ser ruptura dun amor, pode ser un traballo, pero pode vir outro millor, o sea, tampouco ten que ser por que ser mala. E pode ser que rompa o coche. Tamén, ollo, orleo co coche. Afectoulles máis o do coche que o da parella. Bueno. Verdade, que levantou máis aí, máis... Cuidado. Vera, quieto. Ai. Que hai unha persona aquí que agora ve moita iluminación. Hai outra persona que a mí me tiene, creo que é un chico, Bueno, non pensar mal, Me tiene enamorado. Porque cultiva trigo e é maravillosa xente que... Quen é? Un aplauso, sí señor. Sí señor. E vai ter un bo ano de colleita ou non? Espera. É o presidente da comisión. E vai ter bo ano de colleita? Vai ter un ano maravilloso, xa o colleu, pero po ano vas ter un ano maravilloso. E as perdices, as codornices non van comer ningún mancho de xardú para ti. Para facer cousas ricas, sí señor. Mira que guai. Bueno. Virgo. Uy, Virgo. Esto sempre o dijo Virgo porque ellos quieren. Bueno, por ni fu ni fa. Pois nin tan mal. Ni fu ni fa. A carta do Virgo é unha carta que é ni fu ni fa. É a carta da templanza. Que quer dicir eso? Moi necesaria. Que van estar, sí, vou pa aquí, vou pa lá. É unha carta de pensar moitas cousas. Vas ter moitas ideas, querido amigo Virgo, esta semana, de querer facer cousas. Se están as túas mans, se realmente por forza valo conseguir. Pero ollo, porque vai aparecer unha idea. Vai ter unha idea, os Virgo van ter unha idea moi boa. Unha idea de decir, ai, pois se fajo isto ou tal... Unha iluminación. Unha iluminación. Pois veña, seguimos. Deles, non lle di ninguén deles, Perfecto. E se lle sale, ben, veña, vamos adiante. Libra. Libra, non señor de los males. Ai, tamén cruzou a Padre Luís, a cura de Cea. Un bico para Padre Luís. Céntrate, Meisi. O Padre Luís, bico. Que hai moitos signos esperando, Bueno, non dá tempo. esta é ni fu ni fa, pero a mí esta gustame moito. Que a sacerdotisa. Ollo.
A sacerdotisa, os estudios que ten é para aprender cousas todos. Nesta semana van a aprender moitas cousas boas. Entón, van a ler moito, van a, por internet, mirar cousas cando andamos ali co dedo, que agora sou unha hora inteira, cando estamos ali mirando, van a aprender moitas cousas novas. Fenomenal. E a sabiduría na vida é triunfar, porque o saber non ocupa lugar, é xente que estudia, sabes, además, tira para diante, fuera. Javier Varela, escorpión. Mímosalo. El ajillón te va a picar, prepárate. Prepárate. Veña. Bueno, y le acerté de pleno. Y le acerté de pleno. ¡Maravilloso para su escorpión! Maravilloso, tío. Javier va a ser unha boa semana. Que lle vai pasar? Vai rabuñar cabeceiro canto que irá máis, hombre. Mi madre, vai ser a la casa a Joma queimada. Que casa é? A dos amantes? A casa dos enamorados. Ai, perdón, dos enamorados. Dos amantes, os amantes, Eu xa non dixo paso el. máis A carta dos enamorados. Fenomenal. É unha carta de amor, de pasalo ben, de compañía. Todo maravilloso. Vais a Estupenda. gozar. Veña, seguimos con Sagitario. Sagitario. A ver que sale Sagitario. Bueno, vosotros ni fu ni fa. Bueno, ¿qué tal? Ni fu ni fa, o sumo sacerdote. En aquellos días el Señor habló a sus discípulos diciendo: feligreses, alguno de vosotros un pouco feligroso. Bueno, ok, iba. O sumo sacerdote é unha carta de moita paz, unha semana de moita paz, de moito cariño. Vas ter visitas inesperadas de xente que había moito tempo que non vías e te vai alegrar. E ollo, porque van a chejar cartos que non contaban. Ai, sempre benvidos. Sí, Sempre benvidos. A que sí? cartos. Bueno, vamos Veña, frente. Capricornio. Capricornio. Bueno, este é un nifunifá bo, non é malo, é un nifunifá bo, pero non é maravilloso, Tirando non polo alto, non? Sí, A porque ver. é a carta do emperador, que non é o empotrador, non confundirse, Claro, é o emperador. É a carta do emperador. A ver, este é poder. É unha semana que van a ter moito poder. As persoas deste signo van a ter poder, van a ter forza para conseguir as cousas e van a arrancar ballante. É seguro que se estades esperando que vos chamen de algún traballo ou de alguna cousa, vai vos salir. Bueno, se van co carrito ese, como dije eu sempre, a lijar, lijan fijo, non digo máis. Pois a ver os Acuario. Acuario. A ver os Acuario. Ai, Dios mío. Que pasa? Fochanca para os Acuario! Ai. Miña nalle Fochanca. Acuario. Que vai pasar? Pois, a ver, non é mala, malísima, non é de nada, pero é a carta do carro. A carro pode ser arrancar para ben ou para mal, pero resulta que cando vai cunha carta ni fu ni fa suele ser negativa. Entonces, esta semana que teñan moito cuidado os Acuario porque se empezan algo novo vai ir mal, xa o dixo. Non é momento de Non é momento de empezar nada novo, deixarse estar pouco a pouco. A non ser que vexas moi claro, moi claro. Se ven moi claro, é de empezar unha relación, sácate deso que hai quiriqui fijo. Te van a quiriquiar, non digo Pois máis. nada, Acuario, a ver os Pisces. Xa son os últimos da semana. E rematamos. Ai, espera, Ai. que vou acertar outra inundación. Estoy de flipar todos en estéreo. Mira, hoxe aquí sábado no Bamboleo, Que? os signos todos están coa cabeza noutro sitio. En donde? Porque vas a flipar, sendo sábado no Bamboleo, por favor, que levanten a man todos os que pensan que hoxe é mércores. Que pasa aquí? Que pasa aquí? Que pasa aquí? Mira os signos. Coidado cos signos, Coidado que vos fan perder a cabeza, fíjate. Hai que ter cuidadiño, hai Vamos. que ter. A ver, Pisces. Piscis, que é o nos último. queda? Último, Pisces, veña. Bueno, pois non é maravillosa, pero é un nifunifá tamén bo. É a carta do ermitaño. Atención, atención. Ventas e compras. Esta é unha carta que ides arrancar do sitio que estabades, ou vendedes a casa, ou vendedes algo que tiñas algunha abeixa, ou algo, a abeixa non é que nos quere, pero bueno, se tiñan algo en venta, ou algo de esas plataformas que hai tan de ides vender algo importante, ou ides comprar algo, ollo. Algo. É boa semana, eso que estabades mirando, que a ver se o compro, se non o compro, esta é unha semana maravillosa para comprar esa cousa, porque vai baixar o precio e van comprar unha ganga. Así que semana... O aceite, sí, o aceite de oliva. Por exemplo. Que baixan agora, non? Por mira, por Pero exemplo. o número da lotaría. O aceite. Ai, hoxe non saleu. Non sai tampouco. Non saleu. Que es que miremos? Miramos un. A ver se nos sae. Veña, o número da lotaría. Botamos un número da lotería. Que é a lotería? Podemos, non? O reintegro, só o reintegro. Veña. O reintegro. Que número hai que marcar? Bueno, pois vai tocar, porque sale a segunda carta mellor da baraxa. E o número, vou che dicir ahora mismo cal é. O 7. Pois a mercar o 7. Número 7. Que Veña. comprar el reintegro acabado en 7 esta semana, ou que sea. Un aplauso grande para Pitonisi. Gracias.
Ata aquí, e vai de sábado a sábado, e hoxe a domingo, non, de domingo a domingo, hoxe sábado, tres vale. Vémonos na ITV, isto? Vale, na ITV. Falando de amor. As cartas. Ai, antes escoitámola cantando eses temazos galegos que ela